a Diputación de Ourense do Norte facemos a Vía da Plata, que chegamos a Cea e o primeiro que temos é pan. Pois é unha tradición que xa ven da época de Sancho IV. Por lo tanto, tradición, calidade e identidade. Dun pan que foi o primeiro en ter o selo da ISP, de todos os pans de Europa, e un produto indispensable gastronómico de Ourense. Eu sempre digo que como pan hasta ca empanada, pero que este ano se come pan ca empanada, pero hai unha novedade, e unha novedade é que o pan tamén se come co marisco. E tanto se come co marisco que en esta ocasión está dedicada ao Mar de Galicia. Por lo tanto, é un avance máis de que o pan de Cea é indispensable para todo bo manxar. Estamos con este fin de semana, que é a 33 festa da exaltación do pan de Cea. Temos unha andaina solidaria da festa do pan de Cea o vindeiro 28 de xuño, que terá lugar a 10ª edición da andaina solidaria Festa do Pan de Cea, que neste 2026 está dedicada á Asociación Española contra o Cancro de Ourense. Trátase dunha proba deportiva non competitiva que consiste nunha camiñata por sendeiros cheos de encanto que percorren en dúas variantes de 11 e 22 kilómetros. E o plato fuerte empeza o fin de semana seguinte, que será do 4 ao 5. O 4 xa temos a Ruta dos Fornos, que é unha experiencia gastronómica singular, que chega á súa 12ª edición e colgará de seguro o cartel de Noéticas como todos os anos. Pois a xente empeza a última hora, xa non hai... Son 74 fornos do pan de Cea, que abren as súas portas, son fornos restaurados, antigos, para degustar petiscos con produtos galegos de calidade, diferenciada de viños galegos, con denominación de origen, é todo ambientado con grupos de música tradicional, porque o domingo temos o que é a verdadeira festa do pan, que é a exaltación do pan de Cea, non? Entón, no campo da Saleta, acollerá un ano máis a festa da exaltación do pan de Cea, que será a 33ª edición, e a partir das 12 horas, cando comeza a mesma, coa recepción de autoridades, e de seguido no edificio multiusos presentará a exposición Pan de Cea e o libro fotográfico de San Cristóbal de Cea, onde o pan é arte, feito pola Asociación Fotográfica Os Putiños, e coa colaboración da Diputación de Ourense e o Concello de Cea. E de seguida a unha horas aproximadamente, pregón a cargo de unha Marta Villaverde Acuña, que é a conselleira do mar, pero este ano vai dedicado ao mar. A continuación, entrega de recoñecementos, e ás 2:30 temos un xantar organizado. Pois celebramos a 33 edición da Festa da Exaltación do Pan de Cea no maravilloso campo que temos ali da Saleta. O programa, creo que é un programa completo, extenso, que ben explicou o novo presidente Juan Luís Calviño. Que vou dicir, invitar a toda a xente que se acerque a Cea, que disfrute do produto este gastronómico que temos en Cea, que é esencial, como dixen antes, e que disfrute, sobre todo, da amabilidade que ten a xente de Cea. A xente de Cea é moi receptiva con todo o que nos visita, sempre.